Cos casos activos de COVID-19 en descenso en toda a comarca, hai 3 concellos que destacan pola súa boa situación. Un deles é o Grove, o primeiro en chegar á ansiada cifra de 0 positivos no seu municipio. Dende onte Ribadumia forma parte deste, polo de momento, selecto grupo. En líneas xerais, eu creo que se está facendo un comportamento e que se están mantendo as liñas que nos están indicando, pois xa digo, dende os Sergas, para que este número pois sexa cero. Por lo tanto, agradecementos a todos os veciños, todos temos que facer un esforzo, porque isto vai na calidade de vida de todos os veciños. O terceiro municipio é o de Meis. Nos peores momentos da terceira vaga da pandemia roldáronse o medio cento de casos activos. Por iso, a situación actual é unha excelente nova. Costou moito, máis que nada porque fai un mes e medio, 2 meses estivemos realmente mal e estivemos en momentos de moitos apuros e con unha incidencia altísima e, bueno, día a día e ademais moi paseniñamente, o cual, bueno, pues vamos a ver que eran vos os datos, fomos baixando ata que por fin o domingo, xusto un ano despois de que se declarara o estado de alarma, tivemos 0 casos e, bueno, levamos 3 días con 0, sei que van a vir, sabemos que van a vir días complicados seguramente, que vamos a volver a ter casos activos, pero, bueno, xenera certa tranquilidade saber que levamos xa 3 días así con 0 casos. Foron momentos duros, pero Giraldez confía no aprendido, por iso ve con bos ollos que se dean pasos cara a desescalada, tamén na hostalería. A preocupación hai sempre, obviamente, non? Tamén é certo que estiveron a hostelería pechada e estivemos fatal, estivemos peor que nunca, non? Entón, eu son das que sempre digo que non hai que demonizar ese sector, e máis, hai que botarlles unha man, e o certo é mellor de relaxar un pouco as medidas, de que poden abrir un par de horas máis, para que, eu comentaba outro día con algún hosteleiro, que a xente saia de traballar e se poida tomar pois, unha cerveza, un viño, un refresco, que este sector un par de horas máis ou 3 horas máis lle vai a facer moito, e se a xente sigue cumprindo, pois podemos seguir na boa liña. Dende Meis e dende Ribadumia lanzan tamén unha mensaxe aos seus veciños, pedíndolles precaución e responsabilidade para non dar marcha atrás.